Iso é unha longa historia. Será mellor que vos sentéis. Eu vivía alá, na Lagoa da Antela. Sabedes onde é? Sí! Pois vivía moi feliz cun rei. Eu vivía feliz cos meus amigos e coa miña familia. Ali había árbores, paxaros, un cento de cousas. Sabedes que andaba a facer todo o día? Pois xogar, facíamos concurso de cóxegas e inventábamos historias. Eso é o que máis nos gustaba, inventar aventuras. E logo escribíamolas todas nun libro moi grande. Despois pechábamolo e sabíades que facíamos con él? Soterrábamolo debaixo dunha árbore enorme que había ali. Era o noso maior tesouro. Pero todo eso un día cambiou. Chegaron un cento de homes, con un montón de máquinas, de cemento, e a lagoa secou. Moitos dos meus amigos morreron de sede, e outros tuveron que fuxir a un río que había ali un pouco cercano. E claro, eu decidín quedar ali. Quedei ali e fiquei por loitar pola nosa lagoa. Pero estaba soa. Entón, decidín facer a maleta con moi poquinha cousa e fui buscar unha nova casa. E así foi como cheguei aquí. O Rosalía de Castro vos cole, non si? Sí! Decidín ficar aquí na biblioteca, porque entre tanto libro sabía que iba a estar moi a gusto. Encántame esos que hai aí. E aqueles de ali. Gústame todos os libros. Pero agora que me descubristes, terei que marchar. Tranquilos, non vos asusteis. Que faz por aquí tan lonxe da túa casa? Non é por nada, pero é que estás a falar con a Ra, que é científicamente incorrecto. Sorry, creo que deberíamos pensar como sacar este bicho fora do colexio. E vostede que pensa, profesor Chapuces? Chapuces? Chapuces! Pois que me vecía moi ben para os meus experimentos. Non! Estades subindo un 100% o volume de voz. Silencio! Oh my God! Non vos preocupedes. Non pasa nada, xa marcho. Non vos preocupedes. E non sería mellor que ficase aquí? Imos a botar? Imos deixar que se marche? O mellor que sería Sofía que quedase, xa que me podería axudar nas miñas clases de ciencia. Ok, a mí podeme servir para que non se familiaricen con outros linguas. E podes estudar sobre a velocidade de saltos, o número de especies. Entón, queredes que quede con vos? Queredes?
implicada na mellora do espacio da biblioteca e no desenvolvemento das actividades realizadas con motivo da súa inauguración. Gracias a todos.